Actualmente, o debate sobre a ortografía da lingua galega é algo que continúa sobre a mesa da propia estandarización e da propia norma ortográfica da lingua. Temos, por unha parte, ese movimento coñecido como reintegracionismo, que defende esa aproximación da lingua galega, da ortografía galega á ortografía lusista, e logo, por outra parte, temos ese galego normativo ou esa corrente agrupada en torno á Real Academia Galega que fala de un galego normativo cunhas normas ortográficas pois máis alonxadas e máis afastadas dese ilusismo. Para entender este debate, primeiramente debemos remontarnos a feitos históricos. En que momento xurdiu este conflicto entre norma lusista ou norma máis achegada á gramática española? Ben, pois debemos pensar que despois dos séculos escuros, nos que non había ningunha produción escrita en lingua galega, na época do Rexurdimento, cos impulsores do Rexurdimento como Rosalía, comezan a escribir, a aparecer as primeiras publicacións en galego. O que acontece? Ata ese momento o galego non fora escrito, non tiñamos unhas normas para o galego escrito, polo tanto, estes autores da época do Rexurdimento que comezan a escribir novamente en galego son autores que teñen que facer os seus escritos en galego, pero empregando a gramática e empregando a ortografía que coñecían nese momento. E a única ortografía que se coñecía nese momento, as únicas normas que se coñecían eran as da lingua castelán. É por iso, ao mellor, que precisamente estes escritores comezan a escribir pois con esa ortografía máis achegada á lingua castelá do que era a lingua galega da época medieval. Ben é certo que nestes primeiros anos do Rexurdimento os escritores da época non coñecían a realidade de facía séculos do galego, nin o esplendor da literatura galego medieval, nin ese galego portugués como unha lingua cunha ortografía lusista con un recoñecemento tan importante como tiña sido a literatura galego-portuguesa. Nese conflicto xurde precisamente o debate entre as dúas ortografías, a normativista e a ortografía reintegracionista, posto que os reintegracionistas afirman dicindo que se na época do Rexurdimento se houbese coñecido a realidade do pasado da lingua galega, pois que estes escritores, estes personaxes que comezaron de novo a escribir en lingua galega o farían empregando pois, unha ortografía que se asemellase máis a esas épocas de esplendor. Por outra parte, este mesmo acontecemento é o que xustifica a decisión da Real Academia Galega de manter as normas ortográficas coas que se empezou a escribir nesa época, posto que falan, nesta época de Rexurdimento, posto que falan de unha realidade na que o galego comeza a ser escrito despois dunhos séculos escuros e a tradición literaria desas épocas de Rexurdimento xa teñen pois unha ortografía xa ben sexa máis achegada ao español ou non, pero unha ortografía pois que vai delimitando como será a nova corrente de escritura da lingua galega. No ano 2003, a Real Academia Galega fai unhas modificacións ortográficas da lingua que achegan un pouco a escritura da lingua galega pois a esa normativa lusista demandada polos reintegracionistas. Sen embargo, a Real Academia en todo momento xustifica que a súa intención a través destas reformas non será outra que non sexa baseadas na propia lingua, na propia evolución da lingua galega. En ningún momento queren que a lingua galega, a través destes cambios, achegue máis a lingua portuguesa. É dicir, afirman que todos os cambios que se producen no 2003 son pensados desde a propia lingua galega e nunca pensando en achegar a lingua galega á lingua portuguesa. Ben, como xa dixen, aí se establece o debate a partir do que pasa do Rexurdimento e a Real Academia Galega para falar da súa gramática normativista xustificábase pois, un pouco nesa tradición literaria que xurde a partir desas épocas do Rexurdimento e tamén un pouco pois, a partir desos anos 50 xa na época do franquismo na que o galego durante esa temporada deixa de volver ser unha lengua escrita, solamente se transmite oralmente, pero a partir dos anos 50 a editorial Galaxia pouco a pouco comeza a publicar cousas en galego empregando pois de novo esa ortografía, esa norma que se chega un pouco máis á lingua castelá do que á lingua portuguesa. Debemos pensar un pouco nesos anos 50 no que novamente se volve a escribir en galego
Ata que punto esa decisión ortográfica por achegar a lingua máis ao castelán do que ao portugués será algo libre ou será algo quizás impulsado polo contexto histórico do franquismo, no que pois a lingua galega se vai abrindo paso lentamente e quizás foi mellor que se achegase un pouco máis ao castelán, porque de haberse achegado máis á ortografía portuguesa posiblemente quedarían máis da censura e sería algo que o franquismo non permitiría. Estes debates todos que xurden a partir desos anos denotan moi notablemente estes dous grupos que estamos falando. Por unha parte os normativistas da Real Academia Galega, por outra parte o reintegracionismo. O reintegracionismo comeza a establecerse alrededor da figura de Carballo Calero, mentres que por outra parte os normativistas agrupanse en torno á figura de Filgueira Valverde. Non debemos esquecer que Figueira Valverde será un home que loite pola cultura galega, pero non deixa de ser un home do franquismo que loita pola cultura galega dentro do propio franquismo. Entonces, polo tanto, esa intención de Filgueira Valverde de achegar a norma ortográfica galega a chegala máis á norma española, pode que seguramente ten moitos factores políticos prácticamente o transfondo deste debate entre lusismo ou normativismo pois teña moito que ver coa política incluso actualmente. Nos anos 70 Filgueira Valverde defende unhas normas para o galego en base ás falas populares existentes, é dicir, fronte a esa tradición que se ven dando da literatura galega dende a época do Rexurdimento á actualidade. Nesto é precisamente no que se xustifica a Real Academia Galega actualmente para falar dese galego normativo que está formado dese galego estándar que realmente foi unha invención que se fixo, uns acordos que se fixeron tendo en conta pois, as linguas galegas, os dialectos galegos que existían nese momento, é dicir, o normativo galego, o estándar galego feito pola Real Academia non deixa de ser unha suma de trazos dialectais e unha escolla de formas que se reparten polo territorio galego. Aí está o debate sobre a mesa e insisto en que a Real Academia Galega afirma que a súa intención non é chegar nin ao portugués nin ao castelán, senón que as súas normas propostas e o galego estándar proposto pola Real Academia Galega non deixa de estar baseado nesa literatura e nesa tradición que se foi formando dende o Rexurdimento ata a actualidade e afirman que o galego que eles defenden, a ortografía que eles defenden é unha ortografía que respecta totalmente a tradición das falas populares que se manteñen no territorio.